falando dun patrón que vai salir na revista Line neste último número do ano, que é un patrón de Pablo Arneiros, e trátase do Cora. É un chaleco, teño aquí atrás para ensinárvolo, que é esta cousa, que esta cor non se ve en cámara, sinto moito. Ahora estou poñendo así cara a ventana, creo que sí que se ve, pero eso, é un chaleco sencilliño que está unido aquí con dúas tiras. Ten unhas trenzas que se repiten ao longo. Está fíxena a lana que pedía Pablo para usar, que era Cautiva de Gold Dreamers, que é unha, en serio, unha pasada. Non a usara, esa parte gustoume facelo, porque me deu a oportunidade de probar unha lana que tiña ganas de probar. Encantame todo o que fai Pablo, porque é sinxelo, é elegante, é unha moi poñible, e a Cautiva é unha lana 100% que ten incluso anaquiños de erva, e mira que la vei un par de veces, pero sigue tendo anaquiños de erva. E esta cor tenme maravillada. Se vos interesa, está na Line 23, na Line que vai salir ahora mismo, está en preventa. De novo, un diseñador galego publicado nunha revista internacional.